Benvidas e benvidos outro directo máis. Bueno, estes días vades a ter que verme moito por aquí, non? Hoxe a segunda conversa, onte xa, eso, como digo, comezamos estas xornadas, mañá temos outra, pa semana temos outras catro, así que vamos a estar moitísimo polo Twitch. E nada, darvos a benvida a todas e a todos, tamén a quen estea por aquí por primeira vez. Como sabedes, onte comezamos estas terceiras xornadas de Entroido de Galiza. Comezamos coa charla con Paula Campos, na que analizamos un pouco pois o significado do Entroido para a xente, para as comunidades que o viven e como inflúe no seu día a día e na sociedade, non? E a importancia que ten tamén a nivel pedagóxico. Tédela xa subida no YouTube en iVoox, en formato podcast, e tamén no Spotify. E aí é onde vamos ir subindo todas estas conversas, onde temos subidas as segundas xornadas, onde temos subidas tamén as primeiras xornadas, tedes alí todo, máis de 100 conversas que, bueno, eu recomendo ver porque hai contido moi, moi bo, e, bueno, moi recomendable. Dende outros entroidos tamén contido máis análise, etcétera. Como digo, todo isto irémoslo subindo nos próximos días, teremos novas charlas, mañá estará o entroido de Abelleira de Muros, para a semana que vén teremos outros entroidos tamén, estaremos analizando o papel dos animais, non?, no entroido, o seu significado, pero hoxe vamos a falar sobre o entroido da Xironda, vamos a coñecelo un pouquiño máis, vamos coñecer pois un pouco que fan, que significa, as súas máscaras, etcétera. E nada, animarvos a que se ao longo da conversa tedes algunha pregunta, podedes deixala polo chat, ireina metendo tamén. Se alguén non está registrado no Twitch, en menos un minuto xa estades registrados, registradas, e podedes deixar as vosas preguntas no chat, e nada, tamén quen non a poida ver hoxe enteira, pois mañá pola mañá, eu calculo que antes ás 10 xa estará subida no YouTube e tamén no iVoox e no Spotify. Entón, nada, voulle dar paso e vamos comezar esta conversa. Hola, boas tardes, Borxa. Que tal? Hola, que tal? Que tal? Vamos a ver, estou vendo aquí pa poñer un, igual que onte, un banner por debaixo. Aí está. Que tal? Bueno, benvida, supoño que eso, que é a túa primeira vez en Twitch, entón, non? Sí, en Twitch é a primeira, verdade. En Twitch, entón, noutras plataformas estivestes falando do Entroido da Xironda ou Sí. presencialmente? Non, sobre o Entroido, algunha vez pois con persoas que se interesan e que nos fan preguntas acerca del, e o ano pasado no cole de Cualedro, que é o concello ao que pertence a Xironda. Que ben, pois nada, eso, darche a benvida, para que non te coñeza, se me equivoco, corríxeme, Lucía Fernández Palomanes, máscara da Xironda e colaboradora do Entroido, non? Sí, esa son eu. Aí está, pois eso, pa xente que está chegándose, pois eso, vamos a coñecer un poquiño máis sobre este entroido, e xa digo, animarvos, pois, se tedes algunha dúbida ou algo, a deixar algunha pregunta polo chat, non? Entón, a primeira pregunta xa que che vou facer, xa para comezar, pois eso, que nos expliques un pouquiño pois que é o entroido da Xironda. Logo iremos entrando xa en cuestións máis concretas, pero así unha visión xeral. Bueno, pois o Entroido da Xironda é unha festa, como todos os entroidos de orixe pagá, que, bueno, leva recuperada xa como uns 30 e pico anos, sobreviviu ao franquismo, que non con todas pasou o mesmo, non? E nós, por sorte, pois puidémolo conservar ata cerca dos anos 50. Despois desapareceu, por problemas cos curas e coa Garda Civil, pero logo a partir dos intentos da Asociación de Mulleres e máis tarde doutra asociación do Entroido, pois fóronos recuperando pouquiño a pouco. E aí, comentabas agora ti do, bueno, que se foi perdendo, tedes, bueno, coa xente, supoño, anos atrás ou agora, coa xente máis maior, téñenvos contado un pouco, quero dicir, que si realmente había, bueno, bandos prohibíndoos ou si se chegaba a perseguir tamén como coa Guardia Civil, como pasaba noutras vilas, ou un pouco como foi, quero dicir, non sei se vos transmitiron un pouco pois como se foi perdendo, non? Non sei se influi tamén pois outras cuestións como a emigración ou así. A ver, o entroido puídose recuperar en parte gracias ás persoas maiores, non? Logo hai outra figura que é o entroido de palla, que non chegou a desaparecer, que algúns anos os mozos seguíano facendo, aínda que estaba prohibido o entroido á festa en sí, non? Os maiores, o que nos contan era como eran esas festividades, como se vestía a xente, que, por exemplo, nos días previos aos días de entroido, ou sexa, domingo, luns e martes, as máscaras xa comezaban a saír e incluso ían en Reis á feira a Cualedro, ou a San Din ou San Amaro, que tamén é a principios de xaneiro, non? Contan que, claro, que cando chegou a ditadura había moitas cousas que foron prohibidas, pero eles o entroido intentaron mantelo, non? Entón, o problema foi que había curas e sargentos que eran máis permisivos, pero de vez en cando chegaba algún cura novo e adoitaban mandalos un pouquiño máis novos así do seminario, que tiñan unhas ideas máis ríxidas, e o que facían era prohibilo. Entón, se o cura prohibía algo, non se podía facer. Entón, co paso do tempo, pois perdeuse. Comentabas aí de que iban a Cualedro e tal, que, digamos, porque agora saen aí saídes neses días aí de Entroido, pero entendo que antes saían xa días antes, non días soltos, quero dicir, non están ceñidos só a unhas datas moi concretas. Claro. E logo tamén hai xente maior que conta que os que tiñan traxe a veces que llo alugaban a outro veciño para que poidera ir con el pois por aí, porque o que facían normalmente era darlles chourizos, ovos, ao mellor algunha peseta. Entón, iso todo que eles ían recollendo, logo dábanlle a metade ao dono do traxe. E logo outros ían simplemente por divertirse, non? Sí. E queda, quero dicir, queda xente viva a día de hoxe, non? Pois que aínda a lembre de saír de pequena de máscara ou... Que lembre de saír non, pero que lembre que saían amigos ou así, sí. Sí. De feito, fai pouco tempo estiven falando coa miña avoa e con unha cuñada dela que ten, bueno, miña avoa 85 e a cuñada 82, e estiveron incluso rememorando algo, os nomes de algunhas persoas que os vestían, non? Claro, logo cando prohibiron, pois deixaron de utilizar os traxes e quedaron así bastante perdidos. E un dos señores que o puña, que era o Chipó, cederalles o traxe ás da Asociación de Mulleres e foi a través do cal se puido recuperar tanto o traxe como a máscara. E logo foron aparecendo outros por a aldea, como por exemplo a outra máscara antiga que hai, que é dun señor que se chama Domingos, que foi restaurada polo Concello de Verín. E estivo exposta no Museo do Claustro Mercedario, non? Pero todas esas máscaras e traxes que foron aparecendo estaban guardados, ao mellor en baúles vellos, e nin se sabía que estaban aí, non? Sabía a familia que tiveran o traxe, pero moitas veces non se lembraban nin onde estaba e iban aparecendo. Falaremos logo do tema todo do traxe, do que foi aparecendo e todo iso. Quería preguntarche tamén, bueno, un pouco nese proceso de recuperación, como comezou, cando comezou e como foi un pouco ese proceso que chega ata o día de hoxe. Pois cando recuperaron o traxe en sí, eu era pequerrecha, foi no 2003, e no 2004 saíuse por primeira vez co traxe recuperado, non? A idea era que tiñan un cursillo as varias das mulleres que estaban na Asociación de Mulleres, que é Xironda Adiante, e querían recuperar un para a asociación, non? Entón, a través do señor Chipó, pois intentaron facelo o máis parecido que puideron. Incluso había puntillas que ao mellor non atopaban aquí moi parecidas e había unha señora que estaba en Valencia e encargábanlles, porque como alí fan os traxes de fallera, pois traíalles moitas puntillas de alí tamén. Fórono facendo e logo ao final a unhas gustáballe, a outras tamén, e saíron creo que eran 21 o primeiro ano, se non lembro mal. Entre os 21 que había, antes normalmente só puñan o traxe os homes, pois había tres nenas e varias mulleres. Cando o recuperaron, a decisión que fixeron foi que o recuperaban para homes e para mulleres. Falabas que 21, non? A día de hoxe, máis ou menos, cantos saídes? Cantos saídes? Pois é complicado, porque fixéronse eses 21, houbo xente que foi deixando de poñelo, logo algúns pois houbo que facer máis traxes polo medio porque pois querías o traxe ou ao mellor o que tiñas de antes quedábache pequeno, non? No meu caso, por exemplo. Ahora fai 4 ou 5 anos, un pouquiño antes do COVID, fixeron outra tanda de outros 20 e pico traxes. Entonces, en total, debe haber como uns 50 e pico, máis ou menos. Ah, bueno, son bastantes, sí, sí. Sí, o día que máis se poden ver é o domingo de Entroido á saída da misa, que agardan fora ás 12:30. Bueno, ese día sí que realmente nos xuntamos máis porque é como un día un pouquiño máis especial para as máscaras. Sí, sí, sí. E tamén quería preguntar, aínda que logo, bueno, eso vamos a deixalo para logo, mellor. Digamos que entón a figura principal do entroido, aínda que non é o único do entroido da Xironda, sería a máscara, non? Bueno, haberá quen che diga que sí. Eu persoalmente coido que a figura principal do entroido é o entroido, É o entroido. Que é unha figura moi grande de palla que se fai o sábado pola tarde e faise con palla que se recolle como antigamente, non? Para poder facelo, no mes de xullo temos que facer a seitura e a malla, e despois de facer a seitura e a malla, faise un palleiro onde se garda a palla enteira como se deixaba antigamente para poder elaborar o boneco. O entroido este cólgase o sábado á noite, pola madrugada, e bota na Praza da Picota ata o martes pola noite, que se subastan os seus atributos e despois quéimase, arde. Entón, realmente é como unha reencarnación do entroido, non? Polo tanto, non che sabería dicir se é máis importante esa figura ou as máscaras. Podemos dicir que figura humana poderían ser as máscaras e a non humana o entroido. Claro. Teño por aí, pa xente que nos está a ver, poñendo as imaxes na pantalla, aquí tedes xa na picota, aquí co seu proceso de elaboración, e bueno, que comentas ti, claro, depende un pouco, non? Hai moitos antropólogos que din con razón que moitas veces pois a xente quedamos fascinados pola figura, non? Pero dentro deses entroidos hai elementos moi importantes tamén, igual de importantes que o sí, que a figura que se viste, non? De feito, Emilio Araúxo, que escribiu un libro canda a máscara na picota, fai referencia a que o entroido realmente é un ciclo, non? E eu coido que efectivamente é así, porque empeza cando se sementa o centeo na finca e remata cando lle poñemos lume no medio da praza. Entón... Sí. E vos aí un pouco, quero dicir, a xente maior que vos o que vos transmite é que este entroido, non, tiña continuidade xa moitísimos anos antes, non? Non é, quero dicir, non fixo falta recuperalo, digamos. Non, ese entroido xa, por testemuñas de algunhas veciñas, xa se facía antes da guerra, non? Non sabemos moito máis ata onde porque non temos testemuñas, pero sí que xa se facía. E o curioso é que daquelas non se plantaba unha leira especificamente para coller o pan, claro, como pasa hoxe en día, senón que o que facían era xuntarse os mozos e ían roubando unha pouca palla de cada palleiro, dos da aldea, non? Cada sí. familia tiña o seu palleiro e o que facían era coller a palla para poder facer o boneco. E logo, un veciño que se chama Ignacio tamén contou que durante algún momento do franquismo que lle puñan como unha especie de saia por riba, tapando un pouco para que non llo prohibiran colocar. E logo, desde que prohibiron a celebración do Entroido, moitos anos os mozos seguían, aínda que non había festa, roubando a palla para colgar o entroido na picota. Sí. E tedes, logo preguntareiche polo outro, pero do que é do entroido en cuestión, tedes, quero dicir, coñecemento si nos arredores, noutras aldeas ou concellos a contorna tamén facían exactamente o mesmo? Porque ademais nalgúns chámanlle directamente o meco ou tal, pero o voso é o entroido, o nome é o entroido, non? Sí, pois non che sei dicir exactamente, pero penso que nunha en Vilar de Perdices fan algo parecido, pero non sei xusto como é. Entón non podo afirmarcho. E o ciclo voso de entroido, quero dicir, un pouquiño nos podes explicar que, digamos que días son, pois, e que facedes cada día, non? Aínda que logo nos metemos en cuestións concretas. Pois a ver, nós realmente a festa xa xa empezamos no mes de xullo, cando facemos a seitura e a malla. Porque aproveitamos para xuntarnos e facer festa, pero logo, aparte diso, normalmente os últimos anos temos saído as máscaras o domingo de Corredoiro e logo faise o sábado á tarde unha xuntanza para recoller leña, porque no entroido sempre hai, bueno, unha fogata no medio da praza para quentarse, para cociñar e tamén para queimar o martes o entroido, non? Despois de o sábado á noite faise o entroido, o de palla, e cólgase na praza, non? Despois, o domingo pola mañá, ás 12:30, están as máscaras todas arredor da saída da porta da igrexa, e hai como percorren as rúas da aldea, non? E logo pola tarde saen cando lles apetece. Logo fan cea para todos os veciños. Bueno, logo a continuación o luns tamén hai festa e cea para os veciños e saen as máscaras, normalmente non teñen un horario, non? Porque é unha personaxe pois que ten autoridade no entroido. E logo o martes tamén volve a haber máscaras e faise a subasta e a queima do Entroido. Vamos a pasar un pouquiño pois tamén a falar sobre a figura da máscara. Vou ir poñendo aí algunhas imaxes, non? Pero eu quería preguntarche que referencias, o sea, que referencias non, que diferencias fundamentais, digamos, ves ti ou pensas ti que pode ter pois unha máscara ou que o traxe, a propia máscara, etcétera, a respecto pois eso dun peliqueiro, dun cigarrón, dun felo, incluso si tamén pois pode variar algo o comportamento, non? O comportamento sí que cambia un pouquiño, sobre todo con respecto ao felo, non? Ao final o felo ten como unha actitude máis de trasno, e os outros son como máis serios. O traxe, eu coido que a diferencia que ten é que normalmente os peliqueiros, os cigarróns e os felos levan como unha especie de pano de cores nas costas, non? E o traxe polo que se recuperou a máscara da Xironda non. O que sí que leva é nas costas un rosetón bordado a man, unha flor así bastante grande, non? Despois tamén levamos guantes, por exemplo, do felo diferénciase en que o felo leva 5 chocallos e nós levamos 6. Bueno, leva guantes e logo a careta diferénciase un pouco na expresión, porque ten como unha expresión máis alegre, máis de sorriso e máis humana, tal vez. Sí. De feito, tanto esa é a do Chipó e a outra que puxeches antes, que é unha foto de Brais Seara, é a do Domingos. De feito, esa pénsase que data sobre máis ou menos do ano do 1900 aproximadamente, pola antigüedade que foi capaz de seguir a familia e tamén polos debuxos, porque polo visto era bastante frecuente atopar ese tipo de debuxos nesa época. Despois, tamén se diferencia moito en que leva o ollo branco arredor. Se te fixas, hai moitas de cigarrón e de felo que non teñen a parte branca que ten este arredor, non? E logo, normalmente, tamén levan peles por atrás. Hai xente que lle pon a de raposo. Na época da guerra por aí, sería raro que levaran raposo porque a pel do raposo vale máis cartos, non? Claro. Sí que din que era común que houbera varias con pel de cabrito tamén. Aínda que agora na parte de abaixo normalmente levan unha badana de pel, antes o que levaban era unha peza de liño para suxeitar a cabeza. Bueno, tampouco levan o penacho, que na parte de arriba, na mitra enganchada, hai moitas doutros lugares que levan un penacho colgando, e a nosa non leva. Sí. Logo nos debuxos, na maioría dos lugares levan só animais. As nosas poden levar animais da zona ou algún monumento da aldea, por exemplo, a igrexa, o cruceiro, algunha ermita, ou senón algunha paisaxe da zona tamén. Sí. Tes, que non che preguntei antes, tes contigo algunha que se poida ver? Sí, teño unha das que cando recuperamos o traxe, Ai. bueno, vese un pouco, perdón, vese pouco, leva na mitra un raposo e logo a cara intentaron facela parecida Un a do momentiño, que non sei que fixen aquí. Ai. Intentaron facelas parecidas a que pasaches, que estaba sin restaurar, a do Chipó. Sí. O que pasa é que cando as fixeron, encargáronllas a un señor portugués e fíxonolas en castiñeiro, que normalmente fanse de outras madeiras máis lixeiras, entón pesan bastante e son un pouco toscas as do primeiro ano. As seguintes que se fixeron xa se asemellan un pouco máis á outra máscara, a que está restaurada, a do Domingos, e son máis lixeiras. E vos coa máscara, a min, un pouco polo menos cando as vexo, non? Non sei si o que é nos rasgos na cara, é como que así, polo menos o que che ven á cabeza a primeira vez, non? Cando ves, é como que parece que ten unhas formas, uns rasgos máis como primitivos, non? Non sei si Si eses rasgos que ten ao que é a máscara, non? Veñen tamén en base a estas vellas que se atoparon, non? Porque podemos comparala un pouco coa do peliqueiro e xa varía un pouquiño. Claro, sabes que pasa? Que as máscaras de peliqueiro que vemos agora, igual que estas, pois son feitas por artesáns, teñen máis en conta as medidas, e as que se facían naquel momento, aínda que houbese algún artesán, pois non tiñan as ferramentas que teñen agora, nin ao mellor as facía alguén moi especialista no tema das caretas. Agora hai artesáns que ao mellor, pois home, non sei cantas poden facer nun ano, pero fan moitísimas. E daquelas non había tantos traxes como pa facer tantas máscaras. O outro día, cando me contaban a miña avoa e a miña tía, comentaban sobre 6 máscaras que saíron un ano. Entón, en comparación tampouco pode haber moitos máis. Sí. Esta, por exemplo, que temos aquí na imaxe, esta tamén aparecera, dixeras, non? Na Xironda. Sí, foi pola que fixeron as primeiras. As primeiras. E as referencias, porque aí non se ve moi ben, que son como flores por enriba ou... Ten flores todo arredor, e na parte de arriba da mitra ten como unha especie de floreiro pequerrecho. Sí. E esta, a que está exposta en Verín é a outra, non? Sí, estivo. Ten un propietario. Ah, vale. E desta, que tamén está máis o seu propietario, entendo, non? Desa non sabemos que foi dela. Oh, porque esta, home, non sei se tedes máis ou menos idea de que ano pode ser, pero tamén se vese moi antiga, non? Pois nin idea, pero polo visto saían as dúas xuntas. A outra mínimo lle chegamos ata máis ou menos 1900 e xa eran herdadas, pois sí que comentaron os historiadores, está colgado nalgunha páxina web, que pola outra que se sacaron varios patróns para máscaras de diferentes lugares no século XX, no primeiro terzo do século XX, pero Sí. E desta cando se lle perdeu a pista? Quero dicir, fixéronse fotos e logo desapareceu ou Mira, ou eu non che sei dicir exacto, pero polo menos no 2004 estaba, porque foi o ano en que se recuperou e tiñan na eles as vistas. Claro. Sí, Así sí, que sí. E logo, por exemplo, destes traxes, un pouco, tédelos con vós ou como apareceron? Ese traxe apareceu ca careta e desapareceu ca careta. Ostra. Que é o curioso coa máscara. Si que hai outro que ten o seu propietario, que apareceu agora este verán, é bastante diferente a ese. Son diferentes. En vez de ter o rosetón, leva outro tipo de puntillas e cambian un pouco as cores. Ten tonos máis brancos e marróns. Sí. E logo lía, non sei se xa me comentabas ti esta, sí, xa non me lembro, que xa mesturo as cousas, pero que é posible que algúns que tamén que se venderan para no seu momento, pois para outros entroidos como Laza ou Verín ou así. A ver, cando prohibiron, venderon pezas, pero é normal se ti tes uns chocallos que non che sirven para nada, pois non os podes usar. Claro, sí. Pero ata onde é certo e ata onde é mentira, pois sería difícil sabelo, non? Claro. E logo xa unha das, se non me equivoco, non, das partes que tedes como máscaras, tedes un día, non, que se non me equivoco vades visitar a xente máis maior, un pouco como facedes ese día. Pois mira, un pouco, eso decidímoslo un pouco que día imos entre todos, non? En función de como estea o tempo, porque se chove non podemos sacar os traxes á rúa. O que facemos é as persoas maiores que axudaron tamén en parte ao final a recuperar o entroido, non? Porque foron os que nos pasaron o testigo a través das súas historias. Sí. Pois que colaboran co entroido e non poden desplazarse ata a festa por problemas de saúde, imos polas casas todas, e, bueno, en todas nos convidan tamén a doces, chupitos. E a xente normalmente emociónase moito, porque claro, ao final, os primeiros que íamos así a visitar cando se recuperou o traxe, que xa non podían saír, levaban pois dende novos, sen poder ver O entroido Claro. nin ver unha máscara. A día de hoxe síguense emocionando un montón. Sobre todo nas familias que eran así máis entroideiros. Claro, sí. E logo, mira, pregúntanos, deixanos aquí unha pregunta en Instagram, que tamén, bueno, aproveito por se a xente quere deixar algunha pregunta no chat, adiante, deixan por aquí por privado, é que si tedes idea si nalgún momento hubo contacto ou intercambio ou entroido semellante do lado portugués. Pois non sei. A verdade é que non teño nin idea. Sí que é verdade que hai outras figuras que están sen recuperar, por exemplo, as damas, non? E as aiolas, que as aiolas ían como máis con roupa vella, polo que nos contan, e as damas levaban unha colcha e a cara semitapada, porque, a ver, durante a época do franquismo realmente non deberían ir ca cara tapada, non? Entón, levaban unha colcha colocada de tal maneira que se pasaba calquer cousa non saltas e véseche. Claro. Tamén tiñan outras dúas figuras, bueno, figuras, unha que era o abanderado, que collían a unha persoa que non fose moi espabilada da aldea, dábanlle un pau cun un trapo atado, como se fose unha especie de bandeira, e ía por a aldea e lanzábanlle bulleiro, non? Antes as rúas eran todas de terra, non? De terra, E de pedra, sí. Non estaban asfaltadas como agora. Entón lanzábanlle trapos con bulleiro. Logo, outra cousa que contan os maiores, sobre todo as señoras, que lles fai moita graza, era que como era un día no que se permitía todo, e se facían tamén moitas animaladas, que nos contaron varias, pois había moitas mulleres que se disfrazaban de exército. Entón puñan a roupa que traían os que tiñan dos mozos, dos irmáns ou así, de cando ían servir, e disfrazábanse de exército, e logo había unha señora que se chamaba Rosalía que facía como de teniente e ías dirixindo, non? Que tamén é algo curioso. Sí. Sí. Bueno, según un dos veciños que estivo investigando, non se sabía moi ben quen eran as que ían vestidas de dama, pero sí que as rapazas máis entroideiras e máis festeiras estaban por alí disfrazadas de outras cousas, non? Claro. Entón ten a teoría de que podía ser, como ían máis tapadas e coa cara practicamente cuberta, que como había moitas rapazas da Acción Católica durante a época do franquismo, que tal vez fose para poder bailar e ir ao entroido sen que as vise o cura ou alguén que as delatara, non? Claro. Tamén é un dato curioso. Sí, sen dúbida. Eu non sei se vos, quero dicir, porque o voso entroido é un entroido moi rico e ten moita historia, si, bueno, se tedes editado ou tedes pensado igual nun futuro pois poder documentar todo pois igual nun libro ou nun documental, ou tedes, bueno, a idea, non? A ver, a idea é documentalo todo. Xa o tiñamos un pouco en mente, non? Pero ademais agora como foi recoñecido ben de interés cultural, non? Cultural, sí. E ademais, bueno, estamos participando estes últimos anos na Mascarada, na Mascarada Ibérica en Viana do Bolo, que propón os entroidos como patrimonio inmaterial da UNESCO, non? A nosa idea é recollelo para conservalo nós, e máis tamén un pouco coa idea de gardar ese patrimonio para que poida pasar de xeración en xeración e non volva a pasar como pasou cara ao final do franquismo, non? Que desapareceu porque chegou alguén a quen se lle cubriu, Claro. cruzou o cable e non lo prohibiu. Claro, sí, entón, sí. Se ata agora tiñamos quen nos contase como eran as cousas, non? Pero sí que é verdade que tamén nos estamos dando conta que cada vez hai menos xente maior que o conte. Se desaparecese agora, que aínda encima todo está en soporte digital e parece que dura máis, pero tamén hasta certo punto é máis efímero, que podería pasar se desaparecese, non? Pois sería máis difícil recuperalo, ao mellor tamén. Entón, sí que a idea é rexistralo como mellor poidamos. Sí. E non sei se comentabas a mascarada ibérica, non sei se vos pois notades que tamén para vos o entroido pode ser, está a ser un impulso. Refírome a impulso igual, eso, a dalo a coñecer máis, un pouco pois que a xente se interese pois tamén por el, non? Que igual non o coñecía ou esas cousas. Eu coido que, por un lado, sí, non? E por outro tamén está sendo moi interesante para que nós mesmos lle deamos valor, non? É curioso, porque, a ver, moitos xa o vivimos desde pequenos, pero moita xente que de repente fixo traxe agora, non? Porque lle gustaba e así, tamén ao verse na mascarada, ve que é algo importante, algo que ten un valor real. E á xente maior tamén lle gusta ver que o resto do mundo lle dá valor ao que temos, non? Claro. Entón sí que é unha boa maneira de conservar o que temos e de dalo a coñecer. Sí, supoño que tamén, claro, que falábamos onte, por exemplo, na outra conversa, que tamén xera un aumento, non, na autoestima e de maior valoración do teu patrimonio cultural, non? Eu coido que sí. E logo tamén, algo sí que me interesa, que é un tema que sempre tratamos nas xornadas, non? A Xironda que está pois tamén en Ourense, que se fala sempre pois dos problemas que hai do despoboamento. Non sei se vos notades ou pensades que lle está a afectar tamén toda a problemática esta que hai do despoboamento, pois a emigración, de que a xente máis nova pois teña que ir para outros lados, non? Mira, cando desapareceu o Entroido, que coidamos que foi polo 50 e pico, uns anos máis tarde, alá polos anos 60, houbo dous veciños que intentaron recuperalo unha vez, non? E aproveitaron que non estaba o cargo máis alto da Garda Civil alí, o seguinte díxolle que o fixeran, pero que cando viñera o cura que había que recoller todo, non? A cousa foi que chegou o cura, non o deron atallado, agardárono alí ás aforas da aldea, non? Na entrada. O señor veu e dixo que non había entroido. E como xa estaba a banda, que había daquelas había unha banda moi grande na aldea, os músicos dixéronlle que non, que seguían tocando e punto. Entón, bueno, máis ou menos organizaron e seguiron. Que pasa? Que xusto nos 60 un montón de xente comezou a emigrar tamén cara a Barcelona e cara ao País Vasco e cada un para onde podía, non? Tamén claro. para Alemaña, para Suiza. Entón aí, como a maioría da xente nova e dos mozos marcharon, pois o entroido volveu para atrás. Agora na actualidade, eu coido que o problema non é tanto o despoboamento nese sentido, senón o despoboamento no sentido de que cada vez hai menos casas na aldea que estén ocupadas, entón tamén é máis difícil conseguir fondos para facelo, non? Porque ao final o entroido faise co que se consigue recaudar a través da comisión do Entroido, que fai un gran labor, mátanse moitísimo a conseguir patrocinadores e a vender cousas para poder recaudar cartos, e logo a través dos veciños e veciñas que cada familia aporta unha cantidade, non? Nos últimos anos, cada vez morreron máis veciños, e cada vez hai menos casas abertas e, polo tanto, os cartos tamén van fallando. Canto á xente nova, estamos bastante orgullosos porque, a pesar de que estamos moi preto do Triángulo Máxico, é verdade que os días que temos nós entroido, a maioría da mocidade queda. Tal vez o luns é o día que menos xente nova hai, pero vai quedando. E logo tamén é certo que dentro do grupo de máscaras, que saímos todos os anos, hai un grupo de rapazas e rapaces novos, sobre todo rapazas, que se visten todos os anos e que están moi, moi interesados no entroido. Entón, polo menos, para vestir o traxe, un pouquiño de canteira temos, non? Aínda que o resto, pois, vai a tendo artrosis e cousas desas. Pero, bueno, a idea é conservalo. E coido que coa conciencia que se está a xerar da importancia que ten o patrimonio inmaterial, máis as ganas que ten de entroido a xente nova, eu coido que se vai poder conservar. Sí. Eu, polo menos, un pouco o que vin o ano pasado, non? Sí que me sorprendeu, o sea, esas dúas cuestións que comentas ti. Unha, que hai bastante xente nova e outra que parte desa xente nova, unha gran maioría, non? E sodes mulleres, ademais. Sí. É que logo algo curioso, bueno, aínda que pola semana hai moi pouca xente na aldea porque a maioría traballa fora e sai fora, Bueno, a vivir ou a traballar o que sexa. Sí que é verdade que nas fins de semana a aldea cobra bastante vida, e nas festas de verán e no entroido somos bastantes. De feito, normalmente somos sobre 300, 400 persoas a cear na carpa no entroido, todas da aldea. Todas a aldea. Eso íbache preguntar eu un pouco, porque o voso entroido está, pois, eso, fora dese circuito, non máis coñecido de entroidos. Entón, si segue a ser eso un entroido totalmente familiar da xente da aldea ou, bueno, tamén notades que pouco a pouco pois tamén vai chegando xente pois de fora que vai a coñecelo e tal, ou un poquiño como vedes? A ver, normalmente somos sempre os da aldea. E logo vén moitísima xente tamén das aldeas do arredor, da Saceda, da Pedrosa, de San Millán, mesmo das aldeas que hai próximas en Portugal, da zona de Montalegre, Vilar de Perdices, non? Sí. Logo vén moitísima xente de fóra, que na maioría dos casos son fotógrafos, etnógrafos e historiadores, que tamén é unha porcentaxe bastante alta. Así turistas, de momento non temos moitos. Sí que é verdade que cada ano vai aparecendo algún máis. De feito, algo curioso foi que había uns señores de Pontevedra que viñeron o primeiro ano, quedáronse nunha casa rural que funcionaba antes na Xironda para ir ao Entroido a Verín e a Xinzo. E ao final quedaron no da aldea e logo viñan todos os anos. Levan agora 2 ou 3 anos sin vir, pero bueno, ao final fixéronse tamén un pouco da Xironda, non? Bueno, turistas non temos moitos, tampouco temos unha rede de locales comerciais e hosteleiros que poidan sustentalo, non? Ao fin e ao cabo é unha aldea pequena, temos dous bares, unha tenda e non hai nada máis. Claro. Polo tanto, sería impensable ao mellor xuntarnos 2000 persoas alí. Claro. Para facer unha festa. Esas grandes masas non, pero claro, igual, non sei como vedes, pois que igual eso poida ir máis xente, pois como diste, non que teñan interese en coñecelo e tal, e máis que se convirta nunha festa, non? Pois que vayan un pouco a coñecelo máis de cerca e que poidan velo, non sei si, claro, supoño que para pequenas cousas aínda hai capacidade, non? Pero claro, claro, para pequenas cousas hai capacidade e a nós gústanos que se coñeza o noso e que veñan. Agora, eu coido que como cando imos pois o resto a calquera festa tradicional, non? Que o primeiro é o respeto, intentar saber ao que imos e, por exemplo, evitar cousas como parar as máscaras para facerlle unha foto ou poñerlle un pé ou meterte diante, porque ao fin e ao cabo non vemos. É algo que na nosa aldea tamén pasa, na Xironda, pero que, por desgracia, cada vez se escoita máis. Como o ano pasado, que a un boteiro de Viana lle tiraron da pantalla que leva arriba o boteiro e casi o desnucan, ou o mesmo tipo de actividades as ves cando vas a outros entroidos, por exemplo, en Xinzo Verín. Sí, ou sí que non a un é peliqueiro. O ano pasado tamén un peliqueiro que lle botaron metéronlle unha zancadilla, creo, ou empurraron ou algo así. Sí. Tamén, claro. Pois cousas desas, por desgraza, pasan todos os anos. O que pasa é que non se ven. Claro, sí, inda que sexan, supoño que inda que sexan unha minoría quen o fai, pero claro, esa minoría, inda que o fagan dúas persoas, pode estragalo tamén, porque, claro, é que ademais non se pensa, pois, que cando ides vestidas, non, e con esa máscara que non tedes todo o campo de visión, non? Quero dicir, e caer con todo iso non, enriba... é que ves, o sea, ves o que ves polos dous buratiños de nada que levas. Nin ves o chan onde pisas, só ves a distancia, nin ves nada do que che vén dos lados, porque claro. perdes a visión periférica toda. Entón, iso fai que simplemente poidas ir pois de fronte, e que vexas o que che vén directamente de fronte á altura dos ollos. Non ves nada máis. Claro. Entón, claro, eu coido que o principal sería que as persoas, non falo só po entroido da Xironda, non, senón para calquer tipo de festa ou festa tradicional que haxa. O principal é saber a que vas. E logo, unha Claro. vez que sabes a que vas, pois intentar comportarte o máis parecido ao resto e xa está. Claro, sí, totalmente de acordo. E logo, bueno, mudando sí, de tema, non? Quería preguntarche, que non che preguntaba antes, un pouco o entroido que, bueno, que logo subastades as súas partes e todo iso, non? Un pouco o que vos transmitía a xente maior que representaba para eles si eso, a fin dun ciclo, a queima a fin do entroido, un pouco pois que vos transmitía? Pois é un pouco a fin do entroido, non? Pero tamén as ganas de volver vivilo po ano seguinte, non? De feito, era moi común que a xente faga como que chora cando se vai queimar o entroido, non? E que lle diga adiós. Sí. E antes diso, sobre todo a xente tamén o que lle gustaba moito eran os versos, que agora levamos uns anos sen facelo, pero eran como unha especie de coplas nas que se contaban cousas graciosas que aconteceran na aldea ao longo do Na ano, aldea. non? Sí. Sí, sí que temos testemuñas de que, por exemplo, ata o 36, creo que foi máis ou menos, facíanos entre dúas persoas. Escribíanos entre os tres, e logo había dous que as o sea, que lían sabíanos de memoria, e íannos recitando, non? E ían encadeados uns nos outros. Hai xente que comenta que iban ao desafío, pero realmente o que nos comentou a neta dun señor dos que participaba no recital, contaba que sabían e que amañaban para que rematase, para que un verso comezase donde remataba o anterior. Entón, pois sí que é moi curioso. A xente acudía moitísimo a esa parte da festa. E logo dos versos, normalmente era cando se queimaba o entroido. Sí. O sea, vén a ser como, por exemplo, o testamento do burro en Laza ou, bueno, o que se fai noutros entroidos, non? Sí, pode ser. E logo, é verdad que xa esquecía, si che quería preguntar o que é o domingo de Entroido, non? Cando agardan, bueno, a saída da misa, as máscaras e todo iso. Eu, noutras xornadas, non, que falaban os antropólogos que, claro, eso foi incorporado, non, como, digamos que asimilado pois polo cristianismo, non, incorporado un pouco ás tradicións non sei si vos o que recolledes a xente maior, se xa daquelas cando aínda se saía xa se facía iso ou foi algo, digamos, anos despois posterior ou se tedes algunha idea. Eso fixeron o primeiro ano cando recuperaron os traxes, e, de feito, agora agárdase abaixo, non? Por a saída pola porta máis pequena, pero o primeiro ano agardamos por o lado contrario. Ninguén sabía que estaban os traxes recuperados, só así algunhas casas que de mulleres que pertencían á asociación e así, e a xente levou unha sorpresa moi grande. Eu supoño que o feito de ir á saída da igrexa e o da bendición dos traxes foi como unha especie de reconciliación. Porque quen acabou prohibindo o entroido realmente, por moito que dixera o sargento, viña a orde viña da igrexa, non? De feito, contaba unha señora maior o outro día que o cura prohibiuno e logo que lle dixo que, claro, que non estivera ben prohibir o entroido, que era unha festa que realmente mal non facía ningún, pero que a orde que lle viña do obispado, non? Entón eu coido que o que intentaron facer aí foi como unha especie de paz. Non sei. Claro. Sí. A miña teoría, eh? Pero sí que antes non se facía, antes non tiña conexión ningunha a igrexa co entroido, non ten sentido. Claro, sí, por eso digo. Claro, o entroido ao final é sátira, de feito, tamén contan que antes a xente disfrazábase, pero non se disfrazaba e xa. Facía como comedias, non? Pois facían como unha especie de teatriño, e que o entroido era máis ben de tarde e non tan de noite como se fai agora, non? Entón, iso sí que foi cambiando un pouco co tempo. Igual que, por exemplo, agora non botamos cinza, pero mentras estivo o entroido, antes de que o censuraran, non? Por dicilo de algún xeito, lanzaban cinza os martes de entroido. E tedes en mente igual cos anos poder ir recuperando algunha destas cousas ou agora mismo xa con todo o que tedes? A ver, xa... hai cousas que estamos como en camiño de recuperalas, non? Aínda que haxa moita xente que igual non lle fai tanta gracia. Pero logo hai outras que non ten moito sentido recuperalas, non? Por exemplo, o do abanderado, non? De lanzarlle farrapos a unha persoa cheos de bulleiro, por ser o máis tonto da aldea, pois a día de hoxe igual non está moi ben. Ou, por exemplo, o do desfile das mulleres vestidas de soldado, naquela época, pois sí que era interesante porque era como unha maneira de empoderarse e de romper coa orde establecida, non? Como nas... Tiñan sentido no seu contexto, entendo. Claro. Claro, pero a día de hoxe, que sentido tería que un grupo de mulleres se disfrazase de soldado e fose facendo paripé pola rúa? Ningunha. Claro, O sea, tería claro. sentido noutro contexto diferente, non? Pero non coa idea que se facía antes. Claro, entón, sí, claro, sí que hai outras figuras, como por exemplo as damas ou as aiolas, que sí que sería interesante recuperalas. Ou, por exemplo, tamén había xente que para disfrazarse de algún xeito, ao mellor saía cunha coroza ou cun... non me sai. Como unha especie de coraza, pero que é só a parte de arriba, como unha especie de cucurucho. Pois saía con iso, non? Iso pois sí que ao mellor, por tradición estaría ben recuperalo, pero non só polo entroido, senón polo que significa ou polos usos que se lle daba. Pero bueno, de momento está en camín. E xa o que digo eu, con todo o que tedes xa moito, porque ao final, claro, tamén antes o entroido eran moitísimas cousas, un ciclo moi amplo, non? Entón, ir recuperando todo, pois tamén, claro, conleva máis traballo para vós, non? Bueno. Por un lado, e por outro, o difícil é conseguir mantelo, porque, por exemplo, a queimar o entroido apúntase todo o mundo, pero logo a facelo é menos xente. Claro. E a facer a seitura e a malla aínda somos menos, non? Claro. Entón, se van perdendo, o sea, a xente non é consciente tampouco de que para poder facer o entroido, pois que é necesario ir facer a seitura e a malla, non? Porque non o podes facer cunha paca de palla das industriais de agora. Entón, sí que igual estaba ben intentar concienciar iso, tampouco marcarnos grandes obxectivos, non? Senón ir recuperando pouquiño a pouco o que se poida e recuperalo ben, para que dure. Non tería sentido intentar facer todo á vez e non conseguir nada, non? Claro. E tamén, xa para entrar no final, eu quería preguntarche, pois, onte falábamos, non, nesta primeira conversa, pois, mediante un estudio do TFG, un pouco pois o que significa, o que representa para a xente que se viste, que organiza o entroido, non? Que significa para eles, non? Entón, eu quería pois preguntarches un pouco pois que representa para vós, non? Vestirvos de máscara e todo o que hai arredor do voso entroido, da Xironda. Pois para min significa todo. Quero dicir, desde cando se recuperou o traxe eu tiña que 10 anos, máis ou menos. E desde que tiña 10 ata agora que teño 29, só quedei sin vestirme o ano do COVID cando estaba a cousa máis complicada e un ano que estaba operada dun xeonllo. O resto dos anos saín todos. E lembro que o ano ese que non puiden saír, que estaba con muletas, operada do xeonllo, chorar. Xa. E tiña, claro, podía ter 15 anos, máis ou menos, daquelas. E para min era algo moi duro non poder poñer o traxe. É igual que se de repente te levantas un domingo pola mañá, un domingo de entroido pola mañá, e está chovendo. É que claro, vense xa a alma aos pés. É como, non sei. A ver, con que o podes comparar? A xente que fixo a primeira comunión, sobre todo as nenas, cando che proban a primeira vez o vestido, pois cada vez que te vistes de máscara, pa min a sensación é moi parecida a esa. Que te ves diferente, non sei, a sensación cando vas polo medio é de que non eres ti. Entón é como dúas persoas, non sei, é algo raro. Pero moi Sí, como guai. Eu comentaba onte na charla esta que así en moitos os entroidos que estiven, a xente que se viste, pois, peliqueiro, felo, etcétera, sempre di, no momento no que me poño o traxe, poño a máscara, xa non son fulanito, fulanita, xa son un peliqueiro, son un felo, entón teño outro comportamento distinto, non? E logo, Por exemplo, a min algo que tamén me gusta moito é a sensación de cando te estás vestindo, non? Sí. Se te vistes con calma e che están colocando a faixa e así, é como a primeira vez do ano que te vistes, dá así como unha especie de gusaniño que che fai ilusión. É como o primeiro día de cole, non sei. Que é un día diferente e no momento que te están vestindo é que a maxia que se sinte non se pode describir. Claro. E logo, claro, levalo posto e xa ser outra persoa diferente, claro. Sí. Outra persoa ou non sei como chamarlle, porque persoa a persoa. Claro, sí. Bueno, comentar eso, sí, vamos a rematar xa, se alguén quere facer algunha pregunta última, pode deixala polo chat. Eu teño por aquí outra anotada, e é que, eso, pois, a xente que nos está vendo, bastante xente conectada agora, que diga, bueno, pois eu quero este ano coñecer o Entroido da Xironda, ou quero ver un pouquiño, pois, como é, etcétera, non? Que lle dirías eso? Pois unha persoa que quere ir ao voso entroido. Pois, se quere vir e trae pouco tempo, que veña o domingo pola mañá, sobre todo, porque é incrible ver a cantidade de máscaras xuntas alí pola mañá á saída da igrexa, e logo o estrondo que fan todas, porque ao fin e ao cabo, claro, Verín é moi grande, ves moitos cigarróns ou outro lugar calquera que sexa grande e teña un entroido grande, non? Pero ver unha aldea pequerrecha como a nosa, 50 máscaras xuntas achocallando polas rúas, é unha experiencia creo que única, é máxica. De feito, a min gustaríame velo desde fora. O que pasa é que se o vexo desde fora non me podo vestir, entón é un conflito de intereses. Claro, a mí... Se non tamén para a queima do entroido, o martes. Porque, bueno, cando están cortando que cae ao chan e logo a xente toda da aldea o leva a costas para subastalo e despois queimalo, tamén é un momento bastante interesante. É que o martes que, bueno, facedes todo o tema do entroido, eu xa non me lembraba, saides tamén as máscaras? De tarde casi sempre. De tarde, non? O sea, non saídes de, sí, non saídes tanto como, digamos, o domingo, non? Que o domingo se de estrea A única casi, pero hora que deixamos marcada de sair, que sí que saímos todos, é o domingo ás 12:30, non? Pero despois o resto dos días pódennos atopar a unha hora calquera ou a mellor vir é que non haxa ningún. Se chove, claro. xa Pois nada. sí. Claro, sí. Pois nada, eu polo menos así o do ano pasado, a verdade é que a min gustoume moitísimo, foi todo moi tranquilo alí, puídose ver ben e ver todo e aprender tamén de paso, no meu caso, esa clase pa coñecer aquel peto de ánimas que tedes tan chulo tamén, porque tamén recomendo a xente que aí a Xironda non é só o entroido, tedes moi patrimonio moi chulo para coñecer, non? Hai moitos petroglifos, logo hai unha igrexa que ten uns retablos tamén maravillosos para ver. Bueno, tamén temos unha charca moi guai para ir no verán. Bueno, pero o que máis me gusta a min é o entroido. Así que se poden, que non o perdan. E xa para rematar, preguntan por aquí, deixan outra pregunta, si é a festa máis importante que tedes na Xironda ou hai algunha outra tamén destacable? Pois depende, se mo preguntan a min sí, se llo preguntan á miña abuela probablemente sexa a festa do Carmen, que tamén se fai o 16 de xullo, faise o San Salvador no mes de agosto, e o 6, sí, o 6 de agosto, que é o San Salvador, e logo hai outra cousa que non é unha festa en sí, pero que tamén merece moitísimo a pena ver, que é a procesión dos farois en Semana Santa, que se fai no Xoves Santo. O que fan é unhas estructuras en madeira, non? Que levan unhas luceciñas no medio e levan antes papeis de cores e agora xa lles poñen, en vez de velas, bombillas e forros, teas de forro de cores. Entón, cando escurece, sae a procesión e vai ata onde está a ermida. No campo de fútbol e volve á igrexa. A verdade é que é algo que tamén é moi bonito para ver, porque apagan as luces todas da aldea e só se ven as luces dos farois de cores. Vai normalmente tocando unha caixa. Entón, a verdade eu tamén é algo que recomendo moito. Non é unha festa en sí, pero sí que é bonito. Non sei de ningún sitio onde se faga máis. Uh -huh. Iso é moi interesante tamén. Danche as gracias por aquí. Nada. E nada, bueno, eu pois animar a xente a que, bueno, a xente que vexo que entrou, que chegou tarde, dicir que eso, mañá pola mañá xa queda subida no Spotify, no iVoox, tamén no YouTube, etcétera. E nada, pola miña parte, nada máis, animar, pois, tedes, se non me equivoco, redes sociais, digo, por se a xente quere consultar algo, no Instagram, non? Hai algo por aí, sí. Por se a xente quere consultar, pois, do voso entroido. Poden falar e contéstanlle. Uh -huh. E nada, pola miña parte, nada máis, non? Darche, pois, bueno, as grazas por vir a estas xornadas, tamén eso, pois, bueno, parabenizarvos por todo o traballo que facedes alí de recuperación cultural, e nada, eso, graciñas, Vale. e a ver si este ano podemos ir tamén aí a Xironda outra vez. Vale, agardámosvos. Eu tamén quería darche as grazas pola entrevista e por contar con nós hoxe, e máis tamén por todo o traballo que fas de difusión da nosa lingua, que considero que é moi importante que estea presente nas redes e grazas a xente como a ti, pois tamén se difunde un pouco a nosa cultura e a daqueles lugares que son un pouco máis pequerrechos ou teñen costumes un pouco descoñecidas, pois bueno, a xente pode chegar a elas dun xeito bastante lúdico e todo iso. Así que moitas grazas. Tamén sempre comento á xente, porque moitas veces sempre antes estaba co medo, non digo, a ver si estas cousas van a axudar a saturar os sitios, pero digo, bueno, o importante eu creo que é facer divulgación cultural e coñecemento, que se aprenda a valorizar todo iso, sempre que vaya nesa liña, e bo, e é un pouco que se busca, pois, dalo a coñecer máis en unha perspectiva pois máis cultural e de respeto, non? Entón, un pouco pois o que se busca con isto, e nada, eso, darche as grazas, e nada, eu vou a seguir un minutiño máis, pero Vale, nada, xa, vos. xa marchar e seguimos en contacto. Graciñas. Veña, hasta logo. Chao, chao. Bueno, espero que vos gustara, comentan por aí que vexo que está o chat agora moi activo. <laughs> Estou vendo aí os comentarios e estou a aprender moitísimo, estou a reescoitar os outros anos, xa que iremos algún entroido dos que fixestes programa. Si, tedes tanto no YouTube como no iVoox e tal. No iVoox non sei se teño as primeiras xornadas subidas tamén, pero bueno, no YouTube tédelas seguro do entroido, dos entroidos do Macizo Central, de Laza, de Samede, o do Merdeiro de Vigo, bueno, tedes todos eses subidos. Tédelas as xornadas o ano pasado, que hai tamén de outros entroidos e tamén de análise de cuestións do entroido, non, que eu recomendo. Este ano pois iremos subindo xa o día seguinte pois estas charlas, non? Tedes unha moi interesante tamén, que non están agrupadas nas xornadas entroido anteriores, que é unha conversa na que está Carlos Núñez, Rafa Quintía, etcétera, que falamos as mascaradas inverno, do papel da música, da arqueoloxía, da antropoloxía e todo iso, non? Está subida, esa sí está subida en iVoox, e tamén está no YouTube, e nada, recoméndoa. E, como digo, mañá xa podedes ver esta completa nas nosas plataformas. E nada, darvos as grazas por estar aí, porque tanto onte como hoxe estades a conectar ao longo do directo moitísima xente. Mañá ás 8:30 volveremos a estar aquí nestas terceiras xornadas. Neste caso vai estar o entroido da Abelleira, que é o entroido dunha aldea de Muros. Vamos a coñecelo pois máis de cerca tamén. A nosa idea é poder dar a coñecer pois os entroidos máis cativos, non? Vamos a intentar ao longo das xornadas que agardamos poder organizar durante moitos anos, tentar traer a todos os entroidos de Galiza. Pero sempre queremos darlle un espazo aos entroidos máis pequenos, pois menos coñecidos, porque moitas veces tamén teñen un valor antropolóxico enorme, teñen detrás moitísimo traballo, moitísimo esforzo e un significado moi grande que eu creo que hai que darlle visibilidade. Entón, nada, mañá estará o Entroido da Abelleira de Muros, xa o luns vai estar ao Museo Galego do Entroido de Xinzo, van a falar bueno, as persoas encargadas, vai estar tamén Carlos Ares falando sobre o papel e o significado, non, dos animais no entroido, pois eso, da sardiña, da morena, etcétera, etcétera. E tamén van a estar do entroido de Bande, dos troteiros, e tamén vamos a falar sobre o entroido de Soutomayor, que tamén está nun proceso de recuperación, están facendo un traballo enorme e vamos a coñecelo máis de cerca. Todo iso vai a ser aquí, así que nada, estades emplazadas, emplazados a vir mañá ás 8:30 a poder seguir estas conversas máis de perto e tamén seguirnos nas redes sociais, no Instagram, Facebook, Twitter, etcétera, etcétera, porque aí vamos a subir tamén máis contido de Entroido. Nada máis, deixámoslo aquí, seguimos mañá, tede boa noite, boa semana, chao.